Acompañada do alcalde Xoan Xosé Dieste, técnicos da Xunta e da empresa que executa as obras, así como tamén dun grupo de veciños da propia parroquia de Cures, a titular de Medio Rural Ángeles Vázquez supervisou os traballos que actualmente se están a executar de cara á finalización da concentración parcelaria na zona. Segundo ela, o proceso permitirá que as explotacións alí asentadas sexan máis rendibles ao incrementarse a súa base territorial, o que lle permitirá abaratar custes de produción, a vez que aumentar a súa sustentabilidade e competitividade no mercado. Facendo a visita da concentración parcelaria máis grande que temos non só en Boiro, sino tamén na zona, e o impulso que quere dar a Xunta de Galicia a través da Consellería de Medio Rural e cuxo fin é cohesionar as zonas e facer máis productivo tanto a parte forestal como o ámbito do agro. Son 800.000 euros os que temos axudicados neste momento e onde se están a realizar obras. Anteriormente á visita mantivemos unha xuntanza co alcalde e tamén coa comisión que fai un control do que son estas obras en sí. Hai anos que foron comezadas e agora pois perseguimos un fin, e ese fin é que no 2020 as 130 reestruturacións parcelarias que temos comenzadas se rematen e no caso de Cures en Boiro será antes do ano 2020. Segundo sinalou o propio alcalde, os inicios da actuación na que a Xunta leva investidos uns 3,4 millóns de euros remontase xa hai máis de 16 anos. Remontámonos ao ano 99, pero claro, a veces os informes sectoriales medioambientales de Aguas de Galicia de patrimonio, dos cuales dependemos os alcaldes, pero tamén os conselleiros, fan moi lento este tipo de procesos. Non só é por cuestións económicas, por cuestións de crisis, senón porque o impacto, dada a superficie de máis de 600 hectáreas, onde hai túmulos, onde hai mámoas en algunhas zonas, onde hai elementos patrimoniales, onde hai igrexas, onde hai ríos, onde hai vida animal, é moi complicado o tema dos trámites sectoriales, non? Que parte do retraso non ven só por unha cuestión política nin unha cuestión económica, sino por unha cuestión estrictamente técnica. Facendo esas salvedades, pois creo que debemos ter un día de satisfacción, de orgullo para todos, e creo que temos un Boiro moito mellor do que tiñamos hai uns anos, non? O proceso de concentración parcelaria en Cures, actualmente en fase de acordo, beneficiará a un total de 1.378 veciños, propietarios de 9.871 parcelas, que despois da reestruturación verán aumentada a súa base territorial, xa que a superficie media da nova parcela aumentará en máis dun 325%.